primeiro, agradecervos aos colexios, especialmente os participantes, e sí, as persoas que mandaron os vídeos, moitas grazas, moitas grazas. Que este tipo de teatro, estas características, é a primeira vez que vas pagar por Miza, por tanto, sinto que moi orgulloso, sinto moi orgulloso do traballo do equipo organizador, do equipo técnico, que a participación deste concurso non é unha actividade illada no centro, sino que forma parte da integración nas nosas programacións da lingua de signos. Da lingua de signos porque pensamos que realmente o que mellora a calidade educativa é a mellora da habilidade comunicativa. Non só para poder colectividade coas súas historias de cunca, dignidade de mar, salva terra do Miño, río todo, camiñas, carga, sorte un partido. Imolos ver así, de acordo. Un pequeno resumo de todos os participantes.